Que tal están? Benvidos el uns. E Xa saben que os luns toca falar de deportes. Os imos falar do Santiago Futsal, que esta fin de semana retomou o camiño da vitoria. gañou na pista do Azcar Lugo 1-2 con goles de Raúl Campos e de Hamsa, os de Santi Valladares preparan xa o seu próximo encontro que será este sábado no Multiusos de Sar fronte ao Caja Segovia. Esta mañá presentáronse diversas accións que se van a levar a cabo para ese partido, delas imos falar e tamén falaremos de, de esa preparación para a Copa que será xa a semana que ven, do 21 ou 24 en Alcalá de Henares. Oxe, acompáñame aquí na mesa Miguel Fernández, director xeral do Santiago Futsal. Miguel, benvido, que tal? Hola, moi boas noites. Miguel, que volta para poñer orden a aquí, que a última tertulia deixou nos sós, eh, está Maica Asturao tamén, xornalista del Correo Gallego. Maica, ben vida, que tal? Hola, boas noites. Eu para desfacer todo, non para non poñer orno. <laughs> pois pues é San Miguel, para vixiar. Exacto. <laughs> e hoxe estamos un pouquiño máis sós, eh, non temos hoxe a Vences Rozas, que tamén está sempre con nos, con un puido vir por motivos persoais, así que imos falar con Miguel e con Maica antes de adentrarnos no, no que foi a rolda de prensa que houve esta mañá no Multiusos de Sar, que se falaron moitas cousas a parte dese partido contra o Caja Segovia. Imos falar un pouquiño dese derbi galego co Azcar Lugo, porque é un derbi que sempre ten esa emoción, sempre gusta gañar, non? Sí. Como, como vivides vos? Sobre todo son partidos moi igualados, moi emocionantes. Durante a semana sempre se fala moito, ademais Azcar e nos levamos dez anos enfrentándonos, ahora mesmo cambiou moito a estrutura de ambos equipos de, de un tempo a esta parte, pero É un derbi moi bonito, sobre todo polo enfrontamento entre as canteiras dun, dun equipo e outro. O Azcar, agora mesmo, debe ter 10 ou 11 xogadores de, de base. Nos outro día levamos, creo que tamén, sete xogadores da base. Entón son partidos bonitos, hai moito, moita xente, moitos rapaces galegos que levan enfrentándose durante moitos anos. É sempre bonito gañar, sobre todo coas dificultades que temos polo tema da, das lesións. Outro día, a verdad, que non foi un partido moi atractivo para para o espectador, pero o equipo estuvo a un nivel increíble, sobre todo en defensa. Hay que lembrar que levábamos catro baixas, Quintela sufriu un, un golpe moi forte na, na primeira parte e xa non puido xogar. Entón, a verdade é que chegamos moi mermados a segunda parte. O equipo aguantou moi ben e competiu como a sempre. Conseguimos sacar tres puntos que son moi importante porque ahora creo que deixamos a casi 10 puntos ao, ao noveno Esca clasificado. non? a 11 puntos o, 11 puntos. De cara ao objetivo do playoff, é eh, realmente importante ter un colchón de 11 puntos con respecto ao noveno porque che dá moita tranquilidade de cara a conseguir ese segundo gran objetivo da temporada e que é clasificarse para xogar polo título. Vitoria importante, non? Vitoria importantísima porque ninguén nos habíamos posto nin moitísimo menos nerviosos porque houbera enlazado dúas victorias consecutivas o Santiago Futsal, ademais a primeira na casa contra o Ríos Derrotas, eh, eh, victorias, perdón, derrotas <laughs> e logo contra, contra o Barça que caer no palau, aunque é un, ba, un Barça que está moi abaixa últimamente porque nas últimas tres salidas palmou nas tres, as dúas de Navarra e tamén con Zaragoza outro día 8-4, pero aínda así pois entra dentro do normal perder eses dous partidos, pero era sin embargo vou recuperar esa inercia, inercia gañadora na que está eh, metido Santiago Futsal esta esta temporada e e ganar o derbi sempre dá esa certa cousiña porque por moito que non queiramos pois é o derbi e aunque agora tamén hai o derbi contra o Burela pois xa é un clásico contra o Azcar e o Santiago a verdade é que nas últimas temporadas no último lustro dáselle xenial a pista do o municipal dos deportes do Lugo porque no último lustro fíxate pois é a terceira vitória consecutiva en visitas e as tres anteriores foros, foron empates desde o 2007 o Azcar non é quen de ganarlle na súa casa o Santiago Futsal agora Falando deste partido ben mamente, pois eso, que o 28 de marzo está aí esa revancha que é a final da, da Copa Xunta e outra vez serán o, o Azcar e o, e o Santiago Futsal. Por tanto, vitoria importante e sobre todo para chegar nesa inercia gañadora, agora o partido deste sábado a unha da tarde contra, porque por marca TV, contra un Caja Segovia que, madre mía, Miguel, como chega o Caja Segovia. é <laughs> sí, e o ser. equipo máis en forma da Liga. Está cuarto, empatado a puntos co, co terceiro, co Inter, pero non só eso, é que dos últimos dez partidos está invicto e sumou nove victorias e un empate co Cal, ven de meterlle seis a, a Ríos Renovables, tamén seis un e vai ser, dende logo, un partido super atractivo, e o Santiago xa sabemos que na casa, salvo ese empate que cedeu co Barça, esa derrota co Ríos, pois é, é un equipo super fiable, como está sendo tamén a domicilio, porque eso non o podemos olvidar. Antes de pasar a falar de, de Caja Segovia Apuntabaste, Miguel, que Diego Quintela levou un golpe en ese partido Que hai un, un lastre de lesións Non sei se hai un mal de ollo que pasa aí no Santiago Futsal o Outro día falábamoslo tamén con Santi Que xa non sabía que facer Porque, ademais, ti vera tamén a David Pazos Con unha escordadura Raúl Campos tamén levara un golpe Finalmente puderon estar en lugo Pero, pasa, sí, pero están bueno, pasando algo que... ¿no? Que, bueno É algo que solamente se lle poda achacar a mala suerte, porque non son temas ni musculares, ni, pff, nin de un tipo que lle podas achacar o traballo que se está facendo dende, dende o corpo técnico. que pasa? Bueno, estas vez, pasa as veces, non? Que é como unha especie de, de psicosis que acabará ao final superándose, Pero, dan gañas de poñer unha ristra de hallos aí en cada, en cada córner. Pero bueno, son momentos. Eh, realmente, mellor dentro dun mes, temos a toda a plantilla, contamos con tera, casi toda a plantilla xa funcionando, un mes, mes e medio, porque depende un poquinho da evolución de Mario, e eh, o mellor xa non temos mal lesións no que resta de temporada. Pase que coincidiron todos nun momento duro da temporada, temos aí a Copa, que tamén dá rabia xa polo ah, propio xogador, que non poida disfrutar dese, dese torneo tan bonito e que a nos nos reste un pouquiño de, de potencial. Pero está claro que cando falta un xogador, outro dá un paso adiante, e eh, está no facendo. Está no facendo porque non se está, Aba estáse notando obviamente porque a forza que temos nós é cando hai unha rotación constante, somos moi intensos, eh, apretamos ben o rival, nótase, pero bueno, tamén sirve para que salgan outros xogadores, collen máis responsabilidades, Eloi está tendo moitos minutos o rapaz do filial, no, no, no. está facendo ben, non se está complicando a vida, está adaptouse perfectamente ao grupo, non desentona e eh, no, hai y que quedarse e sin ser do filial, sin ser del filial también nos, vio, nos sirvió para ver un poco, a mí por lo menos, a un fichaje de esta temporada, como es Jorge, que se quedó como único cierre uh -huh. por las bajas de David y de Barroso, y hace un trabajo gris, obviamente, y estaba más respaldado, estaban los otros jugadores, y yo he visto emerger muchísimo a, a Jorge en estos partidos, en ese sentido. Sí, está, que... está claro que... Bueno... tiñas, digamos, non por diante, porque aquí non hai, non no, é no, que este no. por diante obviamente de outro, que pero, no, pero quedas como un único cierre natural, prácticamente, no, no equipo, obviamente, tes que dar un paso diante, el de uno, sin ninguna dúbia. E... Eh, Aprovechando que estás aquí, me gustaría hacerte un pouco, como está lo de Barroso? Porque ya se lesionou sobre mediados de diciembre ante uma con Zaragoza, eh, ya van dos meses, eh, preocupa un pouco o caso de Barroso, ese del quinto meta, porque non estaremos ante outro caso, Hugo? Son lesións, a verdad, que moi complexas, moi, moi complexas, eh, bueno, xa tivemos o caso de Hugo, hai dous anos tamén o caso de, de Lucho, que tamén sí. estivera tres meses parado, hai que ver esta semana porque a él fixo, fixo se lle un tratamiento de estos de factores de crecimiento sí. con ondas de choque para sí. intentar de acelerar a, a recuperación esta semana imos ver realmente como como está, se lle molesta se non vai empezar a apoyar dunha forma un poquinho máis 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 decidida porque estamos traballando no balneario Compostela que desde aquí lle dou as gracias porque sí. está facilitando moito a recuperación dos nosos xogadores eh, habrá que ver esta semana como como responde e tomar unha decisión co, Bueno. decisión sobre poder pasar por quirófano? No, en principio non debería. Sí. en vale, principio vale, non vale. hai unha rotura. No no, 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 pregunto, pregunto. En principio claro. eso está, en principio está creo que está descartado, ¿no? En decisión de, poder de, ir a se, a copa. de se acelerar ou non claro. de, de poder plantearse si que la copa está ir a claro a copa. claro que está muy difícil, que, claro. que vaya, está moi muy, como muy Hugo, complicado. Como Hugo, tampoco igual, igual, muy, muy complicado. Bueno, tenemos a Barroso, recordamos a Barroso, a Hugo, a Mario Costa e a, a David. David se que que para esta semana... Sí, David debería, se está corriendo, bueno, digamos que a súa incorporación ao grupo é algo máis a curto prazo. Eh, ao final, e preguntabache por Quintela, se está recuperado, non? Sí, agora levamos un, un, susto grande, porque, bueno, quedou inconsciente por un golpe, mm. entendo que fortuito. Eh, bueno, intentou <laughs> levantarse, non se deu aguantado, eh, no descanso decidiron que, que non iba a xogar, que tiña que descansar, porque a verdad que estaba bastante grogui. grogui non se lembraba do golpe, cando unha contusión na cabeza, pois é eh, normal que pase, bueno, ora xa está ben, está totalmente recuperado. Se sabe e... que é xogador do Santiago Futsal. Sí, xa se, xa se acorda. Se... E acordase dos problemas, seguro, tamén, non? Que, sí, hay... que logo en... imos a, a tocar eses problemas que, que están aí nos Santiago sí, no, A ver se si ¿sí? perdeu a memoria non se acorda que lle deben Cato. nada, non? Igual está máis feliz sen acordarse de, de todas esas cousas. Esta maña decíamos que houve rolda de prensa para presentar presentar un pouco ese partido contra o Caja Segovia que como nos decía Maica vai ser o sábado a unha da tarde televisado por Marca TV que, que tendes preparado para ese día? Queredes ver, no dar sea... moito sí, o impulso? Patrocin... A ver, o... todo naceu con que imos presentar a todos os equipos de categorías inferiores o patrocinador das nosas categoría... categorías inferiores é o grupo Atlán E bueno, analizando un poquinho a media de recaudación das outras taquillas que tivemos, pues decidiu comprar a taquilla e facer un partido de portas abertas para que, bueno, por varias razóns, eh, para que todo o mundo pude disfrutar dun partidazo que o Santiago Futsal contra o Caja Segovia porque é un partido moi bo entre dous grandes equipos da liga, dous clásicos e ademais eh, o Caja Segovia como dicía Maika, chega lanzado porque está nun momento de forma impresionante eh, a outra razón é eh además de que respalden o equipo nese partido tan importante, pois un pouquiño que a xente vexa eh, o espectáculo que damos. É eh, unha hora complicada, un sábado a unha, é televisado por, para todo o territorio nacional, pero nos eh, esperamos que teñamos unha moi boa entrada. É eh, unha moi boa entrada que para que a xente vexa non só o equipo, sino tamén un pouco a nosa estrutura de base. Van a estar aí os cento, non sei, creo que son sobre 130 rapaces que forman a, as nosas categorías inferiores, patrocinados polo, Grupo atlán na súa maior parte eh, na categoría nacional de juvenil nacional e de e o equipo filial por Eulio viñal mm. E, eh, bueno, que vexan un poquinho tamén o que somos. Non? Van a ver un bo partido, que van a ver a, as nosas categorías inferiores. Bueno, estamos traballando para poñer hinchables tamén eh, no hall desde a hora de media antes, para que veñan sobre todo os nenos os máis pequenos. E eh, imos sortear tamén moitas cousas nos tempos mortos, no descanso. Bueno, pues, un poquinho de facer forza, de mostrar que temos peso nesta, nesta cidade, que queremos que ten, ten, a mellor entrada, creo que non hai excusa, é algo gratuito. Van, a xente vai estar dúas horas entretida vendo un, bro, un bo espectáculo a cambio de nada, simplemente do, dos seus ánimos que nos apoyen e que, que por favor que demostren que Santiago quere futsal porque, bueno, tal como está a situación, hai xente que empeza a pensar na directiva mm -hmm. pues que, a mellor, yo, pues Santiago non quede futsal. Entón, nos necesitamos sentir ese, ese respaldo para que a xente vexa que seguimos tendo forza. Mais é o partido antes da Copa, eh? un partido importante sí, para nos irnos con boas sensacións. E necesitamos... Bueno, ahora mismo, os jogadores, a directiva, pues, necesita sentirse un pouco... Necesita cariño, seguramente. Necesita cariño un porque... ¿no? Sí, estamos recibindo cariño dunha xente que sí que está intentando axudar, pero, bueno, necesitamos... Más cariño, seguramente. De todo el mundo. Pues a mí me genera una duda grandísima esta jornada de Puertas Abiertas en un sentido. Quiero ver cuánta gente va a ir. Porque en esta ciudad yo no sé qué pasa, pero aunque pongas... Ojalá me equivoque, y lo digo aquí ahora para, para equivocarme. Porque no sé por qué me da que vamos a poner Puertas Abiertas... Y no, es que no va la gente, y ya lo digo para ver si me llevan la contraria Iván, lo digo en este sentido ya, porque es que no puedo entender que lo que, con todo lo que hace este equipo y este club por la ciudad y lo bien que juegan al fútbol sala estos chavales, que la gente no vaya a verlos, no me entra en la cabeza. Entonces ya digo, a ver si ustedes eh eh van y entonces así me quitan la razón. Igual pode ser un problema de que xa un deporte que non tira moito, non un problema do club, porque o club está claro que no, que es el non mantemos a xente de anteriores temporadas. O número de abonados é o mismo. Creo que outro día alcanzamos os mil abonados, ademais, que bueno, bueno é, no é o aficionado. nuestro tope, é eh, o que conseguíamos outros anos ou non chegábamos bueno, a esa cantidad. Bueno, non os teñen no fútbol, eh? No, no, no digo, digo nos estamos contentos coa masa social que temos. Os nosos aficionados, eh, bueno, volvamos a Lugo, pues aí está, ah. vamos a Copa de España, sempre somos a mellor afición. Aquí sentimos arropados, dentro, comparado con como está o fútbol sala, efectivamente temos unha boa entrada, seguimos sendo un dos equipos que máis xente mete, pero está claro que, que para nós non, non é suficiente, para nós nun pabellón tan grande, velo así desangelado, que a veces, bueno, aquí metes 1500 persoas, metelos en Santa Isabel, eso é unha bombonera, metelos en Sar, é e, bueno, o ambiente non é o, o que nos gustaría. Non son os objetivos de chegar a esas 2.000, 2.500 persoas que xa fai que o pabellón xa vista mellor, que os jogadores se vistan, eh, se sintan máis, máis, máis arropados, temos outro ambiente, nos temos que chegar a, a ese número de, de xente, de aficionados, porque senón entendo que sen un mecenas como había antes que o apoio, senón entendo que é moi difícil manter, manter un proxecto como este, porque que a recaudación en taquillas é en taquillas e en abonados, supoña un 7, 8, 9%, depende, ainda queda moita temporada, non sabemos. Ten que ser máis, eso ten que significar máis, a xente ten que... Bueno, creo que ten que apoyar máis o equipo, estar máis co equipo para que isto sexa viable aquí. Ora somos, un, somos unha empresa, non somos unha ONG, entonces temos que sobrevivir, hai que pagar unhas nóminas que está costando moitísimo... Eh, manter, de feito ahora xa temos algún, algún retraso porque, bueno, porque non dá pa máis, ou no, máis gestións non se poden facer, eh, dou fedelo porque chamamos a todas as portas e necesitamos que a xente demostre que, que quere estar co equipo. Non, entendo que non hai ninguna excusa, salvo, bueno, tema de laboral, ou, bueno, cada un ten a súa vida, ten os seus problemas, pero se queren estar dúas horas disfrutando dun bo espectáculo, eh, teñen aí o Santiago Futsal este, este sábado a, a unha. E, eh? bueno, espero non levar un chasco como di, como di Maica e, e que as gradas estén como, como a sempre. Maica que está anotando moitas cousas no, no, no que... estou anotando, <laughs> estou anotando cousas non estou, eu que sei, estaba dando voltas a cabeza que Miguel o decía agora mesmo que esta mañan aproveitando esa presentación pois sí que mm, obviamente isto era como cando daban as notas no colexo eh, o equipo progresa adecuadamente máis que progresa adecuadamente ten matrícula de honor eh, o club na, na, ahora mismo eh, no económico non digo polo que faga o clube, senón a situación económica do clube uh -huh. é de necesita mejorar non, senón do MD anterior, de moi deficiente completamente, e vamos a... Gostaríame explicar un pouco en que xa se sabe porque, por que esta mañán estaba o presidente Ramón García e aproveitando esa rolda de prensa, pois se lle preguntaba un pouco como efectivamente acaba de decir Miguel, eh, Ramón cando chegou e cando chegou a esta directiva non esperaban encontrarse o que se atoparon e eles a, a primeira mm, premisa que tiñan era pagar o día aos traballadores traballadores e así o estuveron facendo ata da agora en que se encontraron cos embargos que xa temos contado aquí eh, de Hacienda pola débeda de José Antonio Lobelle que xa vendo o mes de, de agosto entón agora o club volve a estar nunha situación dun embargo que hai dunha partida de 15.000 euros de Hacienda Miguel, se si non me equivoco que impide que se poidan cobrar a, as partidas do Concello e, e tamén da deputación e ao mesmo tempo que Miguel está tratando de, de, de entregar os papéis para as da xunta e tampouco pode presentar porque non ten o certificado de estar o pago o corriente cos pagos da hacienda entón, eso que xenera toda esa bola de neve leva a que o mes de decembro non se puderon pagar as nóminas uh -huh. e, e a, de enero, a de xaneiro tampouco entón agora se lle deben dous meses a plantilla pero eu desde aquí dixen moitas veces que mm, esta directiva se caracteriza pola transparencia Ramón Oxe non tivo Fun eu mesma que lle preguntei, non tuvo ningún tipo de problemas en, en contestar esas preguntas. Todo o contrario, eh, moitas veces aínda me río porque Miguel, facemos a coña, non? De que Ramón ainda conta máis do que é eh, Miguel. Ramón, censuras no, un... ben no, a no periodística, pero de censuras aí un pouco no, ao, menos, ao presidente. Eh, bueno, a conciencia te tranquila. Non, eh, es, es sino, esconder, non, eh, non, se esconde nada, e dices as cousas exacto. como son, tanto coa plantilla como eso, coa afición. E eh, bueno, eh, por exemplo, o que intentamos, polo eh, menos eh. desde a prensa valorámolo. E... Eh, Ramón eh, contou como é verdade que fai 15 días antes do partido co son mércores eh, tanto os xogadores, directiva o propio Miguel, Naira, xefa de comunicación todas esas persoas as que José Antonio Lobelle, repito, ya deuda esas cantidades presentáronse no concesionario que ten José Antonio Lobelle, como contaba oxe Ramón para pedirlle unhas explicacións, salís con el, e sobre todo para que os xogadores viran eles cos seus propios ollos o que, sí. o que lles transmitía o anterior presidente sobre os seus incumplimentos. Logo, despois, a semana pasada, o martes, eh, a directiva tamén eh, tuvo unha reunión cos xogadores para explicarlle que non había liquidez e que non podían pagar estas dúas nóminas que xa lles adevedan. Eh, según Ramón, eh, o plantel entendeu, no? entristeceronse moito, xa. pero eles agradecenlle, Miguel está diante, o pode decir, agradecen como se está comportando a plantilla nese sentido, porque Ramón mismo hoxe deixaba claro que isto non son os xogadores do Depor que teñen que aínda que lle deban, que non lles deben de ver pasta, que poden se manter de outra maneira, pero el entende que agora son uns salvo algúns casos excepcionais e ainda así xa traen atrasos de atrás, se si agora tampouco cobran que son sueldos moi baixos, e uh -huh. Ramón decía que algún lle costa para o día a día de pagar a luz e a agua o presidente consciente de que xa están tendo problemas o sea, que lle poden xenerar problemas dese tipo que hai que aclarar que son xogadores que teñen un, un salario normal non como, como dicías, tipo xogadores do Depor que teñen... Exacto, entón, nese aspecto xe Ramón pois, bueno, pois volveu a falar desa situación de José Antonio Lobelle tamén que non aparecen, volveu a recordar o que apoia o Logio Viñal os patrocinadores que, que estuveron, pero que non encontran apoio nas empresas que é incrible que non se encontre pero ningún tipo de apoio porque chamades como te dicías a todas as portas eh, a eso hai que unirlle que eh, vamos, a, vamos a diferenciar entre que agora a subvención do Concello son 50.000 euros non se poden cobrar polo tema de, de Hacienda do embargo este de 15.000 pero eh, Ramón recordou mandoulle unha mensaxe clara e contundente ao alcalde a Currás porque eh, Cando eles decidiron esta directiva, eh, decidiu asumir o o club para que cando se iba José Antonio Lobelle para que o club non desaparecese, eh hoube unha reunión co alcalde, donde estaba o propio José Antonio Lobelle tamén. Todo isto contou Ramón esta mañá. E nessa reunión eh se lle plantexou a situación e que iban a facerse cargo do club, porque o club é, é obviamente importante para esta cidade, pero eh a ver con que apoio contaban do concello. Uh -huh. E o concello naquela reunión, Miguel, se si digo algo que non é corrixe, sí, sí, sí. eh o alcalde o alcalde eh comprometeuse a que, posto que mm, contaban con que lo vella lidiante nesa reunión dixo que el se iba a facer cargo de todo ata o 15 de agosto, que non iba a ver que o club iba a quedar a cero, co cal o que tiñan que conseguir estos señores da, da directiva da que Miguel forma parte era patrocinios que non tiñan ningún desde ese momento porque culpa desaparecera, tiñan que empezar de cero. Entón, como unha mostra de boa vontade de somos concello, queremos que isto vaya ben e que o equipo siga aquí, prometeu vos eh, 120.000 euros eh, 80.000 do convenio, digamos, e conseguir uns 40.000 pois, de outras fórmulas que xa temos te falado aquí que se poden conseguir. Uh -huh. Eh, De esa promesa non quedou nada, porque cando chegou a subvención se enteran que ao final que é de 50.000 e logo que a outra parte que agora xa non hai nada de esos 120, que van a ser 50, cando se poidan cobrar. É ou non é, Miguel? Si, sí, en principio si, sí, había, bueno, o que no se nos transmitiu dende o, o concello é que, bueno, iban a intentar manter esas partidas, que si sí, que contáramos mm. con, con eso, bueno, 117.000 euros. Vale. Bueno, Perdón, señor eh, eh, 117.000 No, 7. é que iba a haber esas partidas, no. e, bueno, obviamente, ti eh, reflexalos no, no capítulo de, de ingresos. Mm. Ah. Nun presupuesto de 650.000 euros, esos casi 70.000 euros, pois, pues, é eh, máis dun 10% do, do orzamento. Entón, obviamente, un é un, un palo, un prexuizo importante que, que, bueno, non sei se se vai poder susanar ou non, pero tamén é un condicionante máis. A verdade é que parece que nos persigue a mala suerte non son no tema das lesións, sino no tema de, bueno, Pues que de compromisos adquiridos por ahí, porque... Hai porque... no. Hay que ir a catedral como fóramos do Obradoiro que sí. fixeron un ofrendo apóstolo Sí, eh? pero verdad, que ir, a pensando a, as dúas boas noticias deste ano son por un lado o, rendimiento do equipo que está hmm. sendo impresionante e outro pois pues, a aparición de, de Logio Viñal que nos... Bueno, estaríamos pues, sí, Ahora pero estamos bien co auga o pescozo sea, estaríamos afogados o sea, pero realmente estamos bueno, seguimos esta semana vuelve a haber 4 ou 5 reunións para seguir para seguir buscando e eh, esperemos que atopando ese respaldo económico pero o tempo acabase a paciencia da, da, da plantilla dos traballadores pois tamén eh, pode acabarse eh, de momento okay. os xogadores pois están aí porque a verdade é que, é que están deportivamente están respondendo. Están facendo ¿no? o seu traballo de no, forma no fantástica. A nivel deportivo é, como mérito, a nivel mérito, humano é, o grupo é en, increíble. un mérito maravilloso porque sí. porque o que trataba de decir hoxe un pouco Ramón e iso é verdade, é o meu no a él que xente co mellor está aquí para xogar e para cobrar se si tens unhos sueldos moito máis baixos costa che diñeiro estar aquí vivindo fora da tua casa, non? Un pouco era o que quería transmitir tamén o presidente esta mañá. Eu... Eh, A verdade é que me fastidia esta situación, porque que unha xente decida facerse cargo dun equipo e que se lle estén cerrando todas as portas desta maneira, eh teño que dicir que me dá moitísima rabia, sobre todo cando estades intentando tanto facer as cousas ben por todos sí, os lados, é, pero, pero nunca, é que eu estive con co anterior directiva tamén 6 sete 7 anos e nunca vi unha situación, home, é, supoño que a crisis ten algo que ver tamén. Mm. Oste, sí, hay que, supoño que hai que achagar a crisis, pero, pero... Uf, era, su... antes era moito máis fácil conseguirlo. Mm -hmm. Agora é realmente unha tarea casi imposible. E casi que me mina un pouco a moral tamén, non? estar sempre Pero, bueno, aí que nós temos que seguir confiando e traballando porque temos que, hai que sacar isto adiante como sexa. Eh, desde no, logo non hai outra, vendo como, vendo a opción o... de non sacalo, temos que sacalo. Desde, desde logo iso. vendo aínda máis, vendo o voso traballo, vendo como se comporta a, plan, a plantilla porque de verdade que eu me quito som, o sombrero ante ante este plantel, eh, de xogadores tamén. Mm e, e un pouco, bueno, recalcando o tema de, de, do Concello de Ramón unha vez que xa se lanzou o presidente pois recordou que tamén teñen pendiente unha reunión co alcalde, pero que non vos pon data, e logo ademais eh, Ramón decía que non o vistes nunca por xar, non acudiu a ningún partido o alcalde. a ningún partido o alcalde non, non, non sei, non debe ser cómodo o sillón do palco de Bueno, de de sar, que é ou de menos, o sea, quero decir, pero é, é unha mostra do bueno, apoio. Pero logo hai xente que prefiren non velos no pabellón, sí, Aquí sí. hai diversas opinións. No, a min velo no pabellón dame igual, pero como como autoridade desta cidade, no, hombre, é un que apoio un... que o teu sí. alcalde te vai a ver. A ver, eu vexo ah. outros equipos por aí onde os seus alcaldes os van a ver. Sinceramente, creo que o deporte di moito do, do que é unha cidade e dunha sociedade. En ese aspecto, pois pues, creo que é importante. Pero bueno, o máis importante de todo é que poidades encontrar alguén que vos axude e que desde aquí eu sempre son a primeira que digo que non quero que patrocinen as administracións públicas o deporte profesional, pero xa dixemos mil veces como é a canalización esta da, da pasta, que ten unha canteira de 130 rapaces e todo isto. Entón, Pero esa axuda, se si a tes comprometida, eh, se si te comprometes a dar 117.000, Pois despois non te desdiga, o que pasa que aquí como non está nada escrito Pois boa, boa todo as palabras Levas, levas o vento E pois mire, señor Currás A verdade é que hai aí trece rapaces Trece, eh, 13, bueno, máis, algúns máis trece, catorce do primeiro equipo Que están sin cobrar dous meses e que y que non ten que da culpa, eh? De que estense, claro, a ver, eh, que non ten que da culpa. No, no, que nadie que me mali... No, que nadie me mali... Non estou non estou culpando, é que a ver, eh, a ver se si non no, estou explicando eu... de, de apoio. A ver se si claro. non me estou explicando eu o que estou querendo decir. Por un lado estamos dicindo que a subvención van a ser 50.000, pero que uh -huh. el prometeran 120, a ver onde por por camiño quedan os outros 70. Eso é o que estou dicindo por unha parte pero e pola outra estou dicindo que a subvención de 50 está se agora non a poden recibir, non é por eso é porque non están o día con barro sí, que ten a sí. hacienda José Antonio Lobelle mm. ollo, a ver aquí se si mezclamos todo, non mm. así é como está a situación entón, entre que eles non encontran patrocinadores sí. pois no, eh, a, eh, a, ver, a que situación que necesitamos é eh, o que reclamaba antes o cariño de todas as institucións eh, sentir que estamos respaldados é eh, o, eh, o que necesitamos é eh, verdad eh, Bueno, houve partidos moi bons na casa eh con moita xente contra a Inter, contra Barça, que foron partidos bonitos. E eh, bueno, desde aquí ánimo a que, bueno, a que veña a ver un día un un partido do Santiago Futsal, estou seguro de que o vai pasar ben, porque bueno, damos un bo espectáculo. Esa idea que que se rumoreou tamén días atrás de que ao mellor o equipo teña que ir para outra cidade, tamén o comentamos aquí nesta mesa sí. co con Naica, con máis convidados iso está esquecido e desloitar para que o Santiago Futsal se xa de aquí de toda Ninguén a vida. quere marchar da, da súa casa a mitad da xente que está no clube a mitad, non, casi todos somos de, de Santiago nos queremos seguir aquí, si sí, ou si sí. pero se aquí entre desaparecer e buscar un sitio onde poder seguir traballando ao final somos unha empresa con mil de cinco empleados uh -huh. se unha empresa nunha ciudad non pode funcionar e pode funcionar a outra pois pues, tens que mirar esa vía, pero é a última opción, é unha rede por, se caemos eh, ter un sitio onde caer, pero nos necesitamos, queremos seguir aquí porque temos, dicía Maica, 130 persoas na base que está aquí, monitores de aquí, o corpo técnico é de Santiago, é difícil ter un club máis de Santiago que o que temos, non? Nos queremos, nacemos aquí, hai que morrer aquí, como sexa, pero... Pero bueno, é unha opción. Non nacemos no, no no. aquí, eh? Nacemos no bueno, en verdad, Chantada, nacemos en Chantada, é verdade, é verdade. Sí, de Miguel Miguel. É verdade, é verdade. Que chegar no outra posta despois da da copa. É <laughs> verdade. É certo verdad. que Maica está invitada á copa, eh? Sí. Pero no, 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 no. Maica Vendo se, se cambia desde de cidade. Vendo a situación económica, me crees que llevo a cobrar a Miguel a viaxe á copa? No, no. Se cambia desde, de, de cidade por... No, ese, ese debate eu é mellor. Maica eres. marcha con eu, eles. eu, eu desempadrónome de Santiago e vou a vaya o, o, Santiago Futsal. No, pero bueno, eso no. foi unha un pouco unha medida de No, é unha opción que hai sí. que ter porque hai 25 persoas que teñen que cobrar un sueldo. Pero imagino que por eso teredes tamén pero pendente no... un pouco esa reunión co alcalde non vos fija. <laughs> hai temas para tratar que tratar ese tema, un, entre eles. para que o alcalde xente... está moi ocupado claro, a mí chegou a... me a chegaronme mensaxes da xente, queredes marchar de aquí? no, como imos querer marchar ¿Sale? de aquí? con todo o que pelexamos para quedar aquí non nos queremos seguir aquí ah, por certo, aproveitando de, eso, claro. de chegaron eh, mensaxes da xente de queredes marchar de aquí eu fai pouco chamaba a Miguel tamén para preguntarlle se, si, lle, se de un rumor que me chegara tamén digo, por preguntar non pasa nada, e que Miguel tamén escoitare tal, e que xa desminte desde aquí totalmente, que era de que se iban desfacer da, da canteira para a temporada a ver, que no? ver. o que temos aquí é moi bonito, é un froito de moitísimos anos de traballo. No? A canteira é o principal. Non se pode desfacer un... Sí. Non se pode levar un club inteiro para, para outra cidade. No? Pa non é complicadísimo e sería... Xa foi complicado este ano cambiar de nome, sí. os cambio... Outra vez, un cambio deste nivel que sería, bueno, dez veces máis complicado é a última opción, non queremos chegar a eso esperemos que, que non teñamos que chegar a eso por eso estamos traballando para seguir aquí e seguir tendo e levar o nome de Santiago por todos os sitios como ímos levar a, sí. a copa dentro de 10 días que, pero, pero é que é vai haber máis un de 100 persoas de Santiago aí claro, é moi bonito que vas a levar o nome de Santiago na copa dentro da de semana que venxa, mm. Eh, pero é que ir ali a esa copa trae uns gastos moi importantes Obviamente. Porque tí no máximo esperemos que nos quedemos hasta hasta o último día, imagínate obviamente que traíamos a copa por aquí. Claro, o sea, pero, sería... pero imagínate, sería fantástico mm. que trouxéramos a copa. Pero... Perfecto. Pero que a xente ten que pensar o difícil que é traer unha copa e ten que pensar que este club que está agora como está sin un duro para poder subsistir que están xa os empregados sin cobrar e que van a ir a xogar esa copa e que encima van a ir a arruinarse máis porque teñen que pagar hotéis, todo o desplazamento todo o que tes que levar a infraestructura todo o que tes que levar o clú e plantalo en Alcalá de Henares durante 4 ou 5 días durante 5 días entón, iso ten un gasto tamén e ti vas representando tamén a tua cidade e, bueno, oxe decía un pouco o presidente nese sentido que que chegas ali e chegas como representando a Santiago e dicir, e baixo do autobús e, e baixa un equipo que está decía o propio presidente, e baixa un equipo que está sin cobrar, e, porque Ramón non oculta eu leo o primeiro que di, están sí, sin sí. cobrar porque que non temos maneira non encontramos ninguna fórmula está todo enrevesado e ese é o tema, o sea que hai que valorar o, o que se vai a facer nesa copa, se faga o que se faga mm. Bueno, a ver se, seguro que os rapaces van responder e antes de, de rematar con esta tertulia e quedamos con algunhas desas declaracións das que xa nos falou Maica do presidente do Santiago Futsal e para que as vexan os espectadores eu despídome xa Miguel e Maica, moitísimas grazas como sempre por estar aquí e esperemos que se vayan solucionando as cousas e que na próxima tertulia faremos xa de algo máis positivo. Eso es, esperamos. E se podemos ter aquí unha copa, mellor, non? <laughs> Prefiro que se solucionen todos os temas se económicos de que a copa a, a que Imos que con sí. toda a ilusión do mundo. Pero, a, pero a copa e... o é... O mellor é un incentivo. Traer, no, porque repente... este club ten gañado moitos títulos xa e nunca... O día seguinte <laughs> nunca chegou ninguén toma, toma de 15.000 euros por gañar a copa. Nunca. Nada, bueno, no cando se ganou a copa de España, algo hubo deso de Pois... <laughs> Uf, ya ni cor, ¿no? Sí, sí, sí. No ya rematas de, de a, Mike, a que sabes que siempre sí, le va a de cara a... Sí, sí, sí. Pues ahí. Sí. Hubiera... cuando se nueva de, España, de llegar. la copa de hubo, algo hubo. Pues luego contasme qué hubo. Hay que derecho, derecho, derecho. Pero algo hubo, algo hubo. <laughs> pues siente gustó ya, hacerta siente, a siente que, que manda y algo hubo. Ah, bueno, pois pues, logo contanos, Mike. Pues Algo na que... nas prima que se dou a plantilla e todo iso. Ah, ese. na ah, Recopa de Europa. Eso foi no, a ganar a que se duplicara no, a prima, non? No no. Cando se duplicou a prima da <laughs> No, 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 pero non cando se duplicou a prima, no. foi o ganar a copa. Bueno, pues, o luego... ganar a copa houbo eh certa xente que estaba mandando que e non do clube, que que se alegrou mm. un pouquiño de Bolsillo Ai mira, pois, pues, alegría. A ver que que alegrías nos trae a copa. Está claro que é mellor gañar que perder. Eso está claro. Eso está claro, pero pero tampouco é eh Non é garantía de nada, nada pero... porque agora está ganando o equipo e está na semifinales tamén da sí, da Copa todo. do Rei, xa ves. Sí. Bueno, e ademais este sábado, iso, a unha ese partido Imos ver a toda esa canteira da que falamos sempre e vai estar aí presente nese partido. Moitísimas grazas por atendernos e vémonos mañá con máis deportes. Esa deuda de José Antonio Lobelle non só está vigente, sino que está en superversión peor versión, es decir, se ha traducido en embargos que incluso algunas cantidades que iban a revertir al club en, este, en estos momentos están paralizadas por dichos embargos, con lo cual la situación es realmente mala. Y, y bueno, somos muy críticos con la actuación de José Antonio Lobe a estas alturas el problema tenía que estar totalmente resuelto. Yo creo que un proyecto como este, realmente por unas cantidades como que no llegan a los 300.000, 200, 300.000 euros, que se vaya al traste, a mí me parece, la verdad, me parece pues sorprendente. ¿no? Estamos en una sociedad políticamente convulsa, con una situación eh atípica totalmente y y y no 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 tenemos ningún ningún apoio en estos momentos institucional no tenemos ningún apoyo. No queremos que el deporte profesional deba ser pagado por las administraciones, ¿eh? No lo queremos. Pero también es verdad que obedecía una situación muy concreta, el alcalde estaba presente y de hecho estamos pendientes de una reunión con él que no nos que no nos señala al, al, al pabellón nunca viene, que decir, evidentemente no somos algo que eh, no ven nosotros un valor para esta ciudad, pues esa es una realidad, no vamos a ocultarla.